A Deputación de Pontevedra convertida nun inmenso amplificador para proclamar que somos un pobo de artistas. Somos un país de músicos, somos xente que en cada recuncho pois saen músicos. Con moitísimas gañas de facer música clásica e sobre todo música clásica galega. Punk con amor. Non, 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 non vayas ao zoo. Non vai ao zoo. E é moi emocionante, ademais, poder ver a xente que non é galego falante cantando en galego. Linguas teives, xerguas lliuras. É falar da historia do teu país. Incítanme a chegar a unha conclusión. Que máis dá o que teño, nin o que son. Estou coa regla, o abismo sin todo. Lonxe de ir o mar, dixo miña boa, non te podes bañar. É unha historia vital que conto a través das miñas composicións. Longa vida ao musical, longa vida ao talento das artistas e dos artistas de Galiza. Aloha, amigos, partiu!